A imaxe volve repetirse neste edificio administrativo da Xunta de Campolongo, en Pontevedra, convertido de novo no principal vacinódromo da área sanitaria. Hoxe arrancou a dobre campaña de vacinación da cuarta dose da COVID e da gripe pros maiores de 85 anos. Sí, aunque muchas amigas no se la ponen, pero a mí me fue muy bien y la verdad, gracias a la vacuna estamos aquí. Sí, me toca. Pues sí, mucho, porque soy muy enfermo crónico y entonces asmático y para mí es muy importante, no era la de la gripe sobre todo y la del COVID también. Porque da outra vez foi ben, entonces espero que me sea igual esta. Atendendo a franxa de idade, os vacinódromos contan con servizos como cadeiras de rodas ou máis persoal de apoio, algo que agradecen os familiares que acompañan aos maiores. A silla de roda facilita bastante a cousa e eu me metín hasta aquí, hasta o final. A verdade é que non é un bo sitio, pero bueno, deixan entrar hasta aquí e prácticamente tuvo que andar 100 metros hasta onde estaban as sillas de rodas. Bien, muy cerquita. Además hay un montón de sillas fuera por si se necesitan, no, está bastante bien organizado. O Sergas volve a apostar por estes grandes recintos para esta campaña de vacinación. En Campolongo para hoxe había citadas máis de 1.300 persoas, mentres que no Fexdega de Vilagarcía convocaron a 400. Volvemos outra vez aos grandes recintos, volvemos outra vez a estar, neste caso, na cidade de Pontevedra, igual que estamos hoxe tamén nesta área sanitaria, empezando tamén en Fexdega, en Vilagarcía, ca mesma fórmula que xa practicáramos en outras ocasións. Os maiores, como nas tres doses anteriores, están sendo citados por SMS. Con todo, o xerente da área sanitaria indica que aqueles que non poidan acudir á cita terán oportunidade de vacinarse se queren, ben na repesca nos centros de saúde ou nos casos que sexa preciso a domicilio. Que todo o mundo que teña dificultades para virse a vacinar, ou ben porque non ten forma de desplazarse, ou ben porque as citacións a veces ocurre, somos conscientes delos, de que se cita a dúas personas que son o mellor parella ou viven no mesmo domicilio, xente maior que ten que vir do mismo sitio, somos flexibles a hora de que os que veñan ímolos a vacinar a todos. A campaña de vacinación non se detén na fin de semana. No caso de Pontevedra, de luns a domingo terá lugar aquí en Campolongo, mentres que no caso de Vilagarcía, o vacinódromo estará instalado en Fexdega de luns a venres e no Hospital do Salnés na fin de semana. A lo largo del fin de semana las cifras son más o menos las mismas, menos en el Salnés, que se reducen un poco, son unos 270 al día en vez de 400. Y a lo largo de la semana que viene las cifras son las mismas también, todos los días tenemos citadas las mismas personas. No caso da área sanitaria de Santiago e o Barbanza establecéronse dous centros de referencia, o Hospital do Barbanza para os usuarios da súa área de influencia e a Cidade da Cultura en Santiago para o resto da poboación. No caso do Hospital Comarcal Barbanzán, nesta xornada na que comezou a campaña, foron convocados uns 400 veciños de máis de 85 anos.